En resumen, Xente con Vida é unha iniciativa de comunicación online desenvolvida pola Consellería de Sanidade. Polo tanto, ofrece información moi práctica e, sobre todo, fiable e contrastada. Falaremos, escoitaremos e dialogaremos cos galegos interesados na súa alimentación e na súa saúde. Xente con Vida estará presente en web, en blog, e terá contas nas redes sociales máis utilizadas por todos os galegos, Facebook e Twitter. Si queredes ser Xente con Vida, contastade connosco. Moitas gracias.